No pleno de investidura de Pontevedra palpábase a tensión, pero non dentro do teatro principal, senón fora. Así foi a chegada dos concelleiros nacionalistas. E así, a saída. Durante todo o acto, os traballadores de ENCE concentráronse ás portas do teatro para reivindicar os seus postos de traballo. Entre gritos, bucinas e petardos, os operarios da pasteira foron recibindo a cada un dos edís do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista, unha situación a que fixeron referencia tanto Lores como Tino Fernández nas súas intervencións. En Pontevedra, a pesares de comenzar máis tarde e ter aínda pendente o traslado de celulosa, o proceso de tránsito a unha cidade posindustrial de alta calidade rematouse con moito éxito xa hai algún tempo. Xa avisamos que dende o máximo respeto, pero sin ceder un palmo, seguiremos a loitar porque a xusticia que non tivemos fai 60 anos triunfe agora. Os que queiran dialogar non dubiden que nos atoparán dispostos. Pero os que nos queiran amedrentar, os que nos insulten ou nos amenacen, que sepan que perden o tempo. E se a tensión foi a protagonista antes do pleno, máis o ia ser ao rematar. Os enfrentamentos chegaron ao seu punto máis álxido coa saída dos socialistas, un momento no que incluso tivo que intervir a policía local.